con esta arte competirán a vindeira semana polo título nos campeonatos internacionais de baristas e catas de cafés das escolas de hostalería. Elas serán as estudantes que representarán o Instituto Focense nestes xa clásicos certames. Para nosotros es un concurso muy importante y la verdad que estamos bastante ilusionados y llevamos todo el año prácticamente preparando todo este concurso para que todo pueda salir bien. As estudantes trasladaron a cafeteira capital lucense para demostrar a súa valía como baristas ante o alumnado do Centro de Formación da Deputación y que les serán, como en cada edición, quenes poñan o foco para que todo o mundo poida seguir en directo o evento na internet. A presentación aquí en la Escuela de Audiovisuales para agradeceros a vosotros el esfuerzo que hacéis, el buenísimo trabajo y los días que paséis allí, porque sin vosotros el campeonato sería absolutamente imposible. Dende a Deputación de Lugo estamos convencidos de que a fórmula é esta, a colaboración con distintas escolas de formación, en este caso facémola coa de Foz. Unha colaboración, dixo o deputado Pablo Rivera, dirixíndose ao alumnado, que deben aproveitar, pois é unha gran oportunidade para eles realizar un evento referente no noroeste e que os pode facer medrar como profesionais. Trátase do voso futuro. A educación, a formación e a cualificación está demostrado que a curto prazo é o que vai a marcar a diferencia en ter éxito ou fracasar no mercado laboral. Un éxito no mercado laboral do que tamén se foi nutrindo a hostalería na Mariña, segundo sinalou o alcalde de Foz, que tamén asistiu á presentación da cita. A calidade é o talento, a calidade é o talento, témolo na casa, témolo tamén no Instituto de Foz e desde logo pois, animarvos tamén a que nos vexades. O certo é que eses días o Instituto Focense será o punto de mira de moitos profesionais do sector e epicentro do país do Bo Café. Para saborear na rede os tres días de campeonatos hai que facelo a través da canle do YouTube do Servizo de Audiovisuais Provincial. O mércores comeza o Campeonato Internacional de Baristas das Escolas de Hostelería e celebrase o de catas. O xoves continúa o de baristas e por primeira vez incorpórase un de cata profesional. O venres, último día de competicións, será o turno dos baristas profesionais.